O Parque Tecnolóxico de Galicia abre o prazo de recepción de proxectos para Galiciencia 2017 hasta o próximo 22 de outubro. A maior feira científica de Galicia inicia así o proceso de selección dos 80 proxectos cos que celebrará a súa 12ª edición. Aos 50 traballos presentados por equipos de estudantes de secundaria, bacharelato e FP que competirán polo primeiro premio do certame, sumaranse, fora de concurso, 30 proxectos máis de alumnos de primaria e educación especial. O evento terá lugar o 22 e o 24 de novembro nas instalacións da Tecnópole. A súa celebración é froito da colaboración coa Consellería de Economía, Emprego e Industria, a través da Axencia Galega de Innovación e da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía. As bases xa están dispoñibles en www.galicencia.com, coa posibilidade de que calquera centro escolar envíe as súas propostas. Co obxectivo de garantir o acceso a unha representación diversa dos centros escolares de toda Galicia, limítase a 4 proxectos a exposición por cada centro. Para participar, o requisito fundamental é formar un equipo de 2 alumnos e un profesor e contar a idea. Xa sexa un proxecto experimental e tecnolóxico ou un traballo documental a través do formulario de inscripción.